ciencia, su porqué. Su porqué. Eso es una buena... Muy bien, pues todo bien entonces. La de catas y meles. Catas y queixeixos. A traballar canto antes. A persoa designada como máxima responsable, como coordinadora de todo este comité de campaña do Partido Popular de Galicia para as vindeiras eleccións europeas é Paula Prado del Río, que saben vostedes que está desenvolvendo funcións de voceira dende o último congreso, está adquirindo tensa responsabilidades importantes dentro da estrutura do Partido Popular de Galicia e creemos que agora con esta nova responsabilidade pois o que fai afianzarla e estamos seguros que coñecendo internamente, coñecendo as persoas que llevan a acompañar neste comité de campaña, unha relación máis extensa que lles podemos facilitar sin ningún problema, vemos que vai que facer un bo labor, por suposto en coordinación con todos nós, con todos os demais, pero é lo fronte, unha responsabilidade que otorgo o comité de dirección e estamos seguros de que vai poder estar á altura de traballar, xa digo, con independencia dos candidatos e con independencia das directrices xerais que nos vayan chegando a nivel nacional. Pois mire, respecto ao tema de Águeda, que empezou sendo pois parecía que unha disputa illada no sentido en que se identificaba unha diputada co resto da coalición pola que se presentou por certo número nas listas, pois agora xa parece que é un afrontamento aberto entre as dúas partes da coalición, non? Por unha parte os diputados baixo órbita do señor Beiras e por outro os deputados de Esquerda Unida. Eso é o que coñecemos ata agora. Saberemos en que evoluciona, pero ao final, cando as coalicións non tiñen outro programa que o afrontamento e mesmo o odio hacia o Partido Popular, pois ao final reventan por algo, en principio, tan sinxelo e tan fora do que debía ser a política que pregonan, como é a marcha dun diputado de Dinamarca. Eso desencadenou, pois, en fin, probablemente sacou o velo do que había realmente detrás da coalición que se presentou ás eleccións hai un ano. Aquí hai unha novedade. Xa sabíamos que os bipartitos que gobernan teñen moitas dificultades e moitas liortas en teoría entre os dous partidos que forman o bipartito. Agora aquí se aporta a novedade que dentro dun propio partido, dun dos partidos que forman os bipartitos, neste caso de Ourense, pois hai enfrontamentos tan radicais como o que desembocou onte nese abandono ou nese plante de case a mitade dos concelleiros que en teoría apoian o equipo de goberno. Pois isto é o que son os bipartitos normalmente, agora trasladado ao Partido Socialista e o Partido Socialista nun sitio tan emblemático como Ourense. Primeira gran crisis autorial do señor Besteiro apenas 2 meses despois de ter asumido, cando menos teóricamente, o liderazgo no seu partido. E, bueno, saberemos este outro tema que esperemos considerar suficientemente importante como para desbotar esa actitude de non ter que opinar, porque é mellor poñerse de perfil. Creo que é unha boa ocasión para que non se poña de perfil e nos diga que lle parece esta evidente crisis que se ten producido no seu partido que goberna en Ourense. Respecto ao TC... Hablándolo todo. El día que yo recuerdo. No por Sí.